words are flowing out like endless rain into a paper cup. They slither while they pass, they slip away across the universe. Pools of sorrow, waves of joy are drifting through my open... Ola, compañeiros e compañeiras. Eu son Daniela Montero García. Eu son María López Villar. Eu sou Daniela García Lidalda. E vamos a ensinaros o noso traballo sobre as estrelas. Comezamos. Que son as estrelas? As estrelas son esferas de gas moi quente que brillan con luz propia e poden ser de diversos tamaños e cores. A estrela máis coñecida e que permite a nosa existencia é o Sol, ao redor do cal xira a Terra. Catalóganse como un tipo de corpos celestes que se encontran no espazo compostas casi na súa totalidade por hidróxeno e helio. Compórtanse como motores de enerxía cósmica que producen calor, luz, rayos ultravioleta, rayos X e outras formas de radiación, por eso brillan con luz propia. É imposible saber cantas estrelas hai, pero se pensa no noso universo pode haber máis de 100.000 millóns de galaxias e cada unha delas podría ter máis de 100.000 millóns de estrelas. Son o noso universo. Non é unha pasada? O ciclo de vida das estrelas. Al igual que os seres vivos, as estrelas nacen, crecen e morren. Nacer a partir de nubes de gas e pó chamadas nebulosas que se encontran no espazo. Ao xuntarse forman unha bola que xira a chamada estrela. Crecen. Os tamaños das estrelas varían enormemente dunhas a outras, dende as enanas superxigantes, dependendo da súa idade, o ciclo de vida no que se encontren. Morren. Antes de morir, o seu corazón convértese en ferro e ao non poder arder, o astro morre e forma unha explosión chamada supernova. Unha supernova pode brillar durante semanas, máis que toda unha galaxia, con 100.000 millóns de estrelas. Dende a Terra, ademais do Sol, a única estrela do noso sistema solar, pódense observar unhas 3.000 estrelas. As que os humanos hemos ido dando nomes. Aínda que o Sol pensemos que é a estrela máis grande, non o é. Hai estrelas moitísimo máis grandes. De feito, nesta foto o Sol parece como un punto diminuto. As constelacións. Os primeiros homes deronse conta de que as estrelas que veían desde a Terra formaban patróns imaginarios, aos que chamamos constelacións. A maioría conservan nomes mitolóxicos. Hoxe en día hai 88 rexistrados cos nomes dos horóscopos, Osa Maior, Pegaso, Osa Menor...